A Man Comunidade Barbanza Arousa vai apostar pola creación e comercialización de paquetes turísticos náuticos de forma participativa con todo o sector. Desta maneira, as empresas do turismo están convocadas a un workshop online o 27 de outubro. A Man Comunidade Barbanza Arousa, dentro das súas liñas de actuación, está a desenvolver un proxecto de creación de roteiros náuticos terrestres en colaboración coa Asociación Galega de Actividades Náuticas. Este proxecto pretende incrementar a competitividade do destino grazas ao seu patrimonio natural e cultural a través de itinerarios náuticos e terrestres que aumenten as visitas e teñan efecto multiplicador nos demais sectores da zona. Despois dunha primeira fase de análise, estáse valorizando o patrimonio marítimo terrestre a través dunha aplicación de realidade aumentada e de forma contemporánea está a crearse produto involucrando a todos os asientes do territorio e a operadores de turismo de gran proxección. Por parte do ámbito náutico, as empresas convocadas a participar son navieiras, empresas náuticas con embarcacións a motor, empresas de kayak, submarinismo ou paddle surf, entre outros. O workshop terá lugar o martes 27 de outubro en horario de 5 a 7 da tarde.